Por exemplo, unha vez recibimos unha chamada de un posible secuestro nun motel, bueno, no que se vai... Entón, había un aviso de un secuestro en un hotel destes. Sí, que ademais entrou unha chamada do teléfono particular do implicado, digamos. Foi moi particular porque falaba moi baixiño, estaba moi asustado, e que o seu compañero, o seu amigo, habíano secuestrado, e que el conseguiu escapar, e entón estaba escondido no medio do monte, falando moi baixiño porque estaban perseguindo para secuestralo a él tamén. Mandou hasta a localización para saber onde estaba. Bueno, cando chegamos ali, conseguimos localizar o home. No monte? E cando chegou, bueno, a conclusión foi que este home había consumido determinadas sustancias e todo difería moito da realidade. Cando chegamos ao hotel, a súa compañera estaba tan tranquila na habitación e o seu amigo estaba ca outra compañeira dormindo na outra habitación. Non había nin secuestro, nin... Nada de nada. Pero, o sea, todo froito da imaginación.